A miña casa é un lugar que, que fomos facendo o meu home máis seu desde un empezo, con moito esforzo e con moita ilusión, eh, no que fomos creando os nosos espazos pois, ao noso gosto, como, como, nos, como a nosos parecía que era máis agradable ou que era máis cómodo, máis confortable. Meus pais deixaron o noso lugar onde facela, onde poder construíla, E pouco a pouco fomos lanchendo de cousas que para nós teñen moito apego ou son especiais eh, de cousas que nos fan sentir ben. Para min a, a miña casa é como o lugar donde, donde volto o guerreiro a descansar, donde encontro o seu sitio de paz, porque este lugar o fixemos Regina e Maeseu, despois viñeron as nenas, fómoslo facendo pouco a pouco, pero encheuse coas nenas, bueno, despois as nenas vixeronse grandes e agora andan cada unha polo seu so lugar. Cando voltan, eh, sigue sendo a súa casa, sigue sendo o noso lugar de, de encontro. Ora temos un neno que cando el chega, isto se enche de alegría, isto é unha maravilla. Entón, para min a miña casa é isto, o... O lugar exacto onde quero estar coa miña xente, onde vivimos e todos somos felices. Non é unha cuestión material de que xeña máis bonita, menos bonita, con máis cousas materiales ou, ou, ou menos. É o lugar perfecto onde me gusta chegar e descansar. É o meu lugar preferido. e aquí estamos para mostrarvos eh, a parte que máis nos, nos gusta disfrutar do, do noso fogar, que no meu caso concreto é este salón pequeniño que fixemos hai moitos anos Regina e eu cando comenzamos a nosa, a nosa familia e deste pequeno lugar pois, pues, fixemos o noso lugar de encontro onde nos encontrábamos despois de, de todo o día traballando chegábamos a casa, e eh, comíamos, cenábamos e, eh, e xuntamos coas nosas pequenas pois neste recuncho aquí o da fumeira co lume encendido e, e bueno, disfrutando pois, das nosas cousiñas, da nosa cerámica de sargadelos, da nosa cultura, da nosa música das fotografías de toda a nosa xente, os nosos pais, os nosos fillos, os nosos sobrinhos, as nosas, de todo canto fixo aquí, meus sogros, estas vigas que podedes ver eh, as fixo meus sogro, estas ventas, as portas, a nosa habitación. Todo isto forma parte da, da nosa vida. Neste recunxiño están moitas fases da nosa vida representadas. A primeira podemos iniciar con esta colección de medallóns de sargadelos que se facían con cada edición de unha romaxe que se facía dentro do ano 78 e que o sea, reunía todos os, os galegos creentes, eh, non, casi non te, creentes, chamabase Romaxe dos creentes galegos, e o que trataban era de, de facer a xente ver e, e recuperar a súa identidade. Estas romaxes estaban promovidas por un grupo de cregos eh, da época de, seguidores de eh, Joan 23 e que defendían que había que abrir os ollos a xente, enseñarlle escultura, eh, enseñalos a sair do furado no que estábamos, non despós de tantos anos aquí de dictadura. A primeira romaxe eh, fixose no nacimento do río Miño, en Fontmiñá, que é na zona norte de, de Lugo, cerca de Meira. O río Miño, como sabedes, representa todo o noso sangue porque é realmente o que percorre, xunto co seu afluente, Sil sí, prácticamente toda a Galicia. E vai a desembocar despois no Atlántico, xa tocando con, con Portugal. Entón, ali naquela romaxe, eh, nosotros fóramos levados por Ramón Raña, que era o noso crego, que era deste grupo de xente traballadora, eh, e ali nos presentou a un grupo que naquel momento estaba eh, en, tiña moita zona que era o Fuxan os Ventos era un grupo de folk, protesta e eh, eh, música moi bonita, música nosa entón se les animaron a que nos, que aquí tiñamos un grupiño que só cantaba no que era a, a iglesia, a que nos animásemos a formar tamén un grupo de folk, que había moitas cancións que, que podíamos tamén loitar moito por, por todo, por todo o que estábamos defendendo naquel momento de transición. E ali decidimos que efectivamente o formaríamos ese día. E o ano seguinte, que foi en Aguiño, xa foi na zona do mar, Eh, representando era unha zona que representaba pois eso toda a, a, o integrada que está Galicia no mar, non? Estamos eh, rodeados de mar e alí xa actuamos como, como grupo. Eh, eu aquí o que, o que temos nosotros aquí son como 26, non sei cantas eh, medallas. Ahora creo que se sigue facendo, pero nós temos hasta o ano 2006 nada máis. Despois tamén está outra fase da nosa vida que foi Dona Segalans, que era un grupo de folk no que participamos tamén, tanto o meu home como a min, e incluso fóramos a un festival moi importante en Inglaterra, en Langolen, que nos gustara moitísimo, aí como cantareira e el tocando o bombo. E tamén está o Camiño de Santiago, que tamén fixemos varias veces, e que para nós é un vínculo moi bonito que nos une moito con a nosa terra, e no que creemos moito. Bueno, pois pues agora estamos noutra, noutro lugar da casa. Eh, xa pasaron moitos anos, antes vos enseñábamos donde, donde empezamos a nosa vida, a nosa familia. Despois, de, como digo, pasaron os anos e fixemos un, un lugar moito máis amplo, a opeda, da, da, da finca, eh, sobre de todo, bueno, pues aproveitando os espazos que tiñamos e pensando nas aboas, con, vivían con nosotros dúas aboas, ahora, pois, pues, hoxe ho temos unha, eh, para que elas eh, que viviron toda a vida cuidando o seu campo, o seu terruño, pois pues que nos seus, nos seus días, nos seus últimos días, pois pues podían seguir disfrutando pois, pues de, ver, de ver a finca, de ver as flores, de ver as plantas. Entón, fixemos este outro espacio, no cal nos sentimos tremendamente cómodos. Tamén temos a fumeira, aquí o inverno é longos, como ben sabedes, e o outono, entón, o lume axúdanos moito a, a ser felices e a vivir con placidez dentro do fogar quero resaltar especialmente esa cadeira que está ali ás miñas costas porque esa cadeira perteneceu a, a meu pai. Durante moitos anos era a cadeira onde meu pai se sentaba, onde nos recibía, onde tiñamos as tartulias. Entón, pues, bueno, cando meu pai desapareceu, eh, eu trouxe na pan para a miña casa e a teño aí a conservo con moitísimo cariño porque, de alguna maneira, pois pues, igual que antes tiñamos as fotografías no salón de arriba con toda a familia de, que estaba presente sempre na nosa mesa, pois pues, de alguna maneira pois pues, aquí tamén están os meus sogros, está meu pai, miña nai, en fin, que seguimos con esa ligazón familiar vivindo quotidianamente, e pues, está eh, un lugar para min privilexiado da nosa casa. O Pumariño. Esta revistinha tan sinxela e, e tan de andar por casa que fixemos nós eh, nunha época tamén bastante importante e bastante difícil aquí en España. Estábamos saindo da ditadura, ainda, aínda ainda había restos de ditadura. Eh, nos, eh, xunto con Ramón Raña, Marián Arroyo e un grupo de colaboradores que éramos todos veciños que non tiñamos coñecimentos nin de periodismo, nin de, de moitas cousas que hai que ter para poder facer unha revistinha, pois lanzámonos e xuntábamos cada semana ou cada 15 días para falar dos temas que acontecían no Concello, que estaba moi gobernado polas dereitas, polos fascistas e por unha, un personaxe en especial, que era o secretario do do concello, que era un cacique tremendo e facía moitísimas falcatruadas. Entón nós denunciábamos todas aquelas cousas que a nós nos parecía que, que debíamos de, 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 de facer público. Daquela non se podía falar moito. Eh, falar, pois, incluso a moita xente lle parecía mal que se dixera o parecer. Viñemos de, de estar moi, moi trincados sin poder decir ninguna cousa, non? E entón foi unha época, penso que moi revolucionaria, e que colaborou tamén a abrirnos e a, a, a poder ver as cousas de diferente maneira. Foron como tres anos, tres, catro anos, que estivemos editando cada mes unha revistiña que nos maquetábamos, tiñamos a dibuxante que era Marián, eh, facíamos os, os artigos entre varios, cada un traía o comentario que, que lle parecía oportuno e discutíamos que era o que se debía de poñer ou non poñer. Era en tono sarcástico, humorístico, informativo, un pouco de todo e eh, isto foi unha época realmente bonita. Dende hai 28 anos aproximadamente participo nunha tradición eh, que hai na miña cidade, en Ferrol, que como é a Festa das Pepitas, que é unha tradición centenaria e eu participei 25 anos eh, cunha rondalla, ora levo tres anos noutra, e facemos eh, música ferrolana o 19 de marzo eh, desde hai máis de 100 anos se lle canta algo tan fermoso como é a muller ferrolana eh, a, súas, a súa beleza, a súa beldad eh, cunhas letras un pouco horteras, algunhas delas pero bueno, é a tradición eh, tamén se conserva esa tradición o famoso pano das pepitas que era antiguamente era un, un pañuelo de seda bordado a mano por, por, las señoritas de la ciudad con las letras de las canciones ¿eh? que se llevaban ese año. Pues esto se sigue conservando y as rondallas cada ano salen con unhas cantigas e eh, os panos de coa letra impresa. Eh. E pa min é unha honra eh, participar nelo porque, volvo a repetir, hai máis de 100 anos que se fai na nosa cidade, Eh, esto xa facían, pois, pues, eh, meu pai, eh, eu levo 28 anos, espero que isto siga outros 100 anos máis, polo menos. Os vinilos de Saraivas, que tamén conservamos, son un xeto que, que marca e que referencia moi unha boa parte da nosa vida. Eh, Na, na época en que eu participaba neste este grupo da que fun fundadora, eh, percorríamos toda Galicia con un obxectivo que era tamén reivindicar a fala, reivindicar o galego nas escolas e, aparte deso, cantar cantigas populares, recoller, recoller cantigas populares que se estaban perdendo. O nome de Saraivas tamén foi creado coa intención de que fose un nome sonoro que representase pois, pues, o que nos queríamos facer, que, que se nos escoitase, que estivéssemos presencia. Non? Nesta época tive tamén a oportunidade de coñecer a moitísima xente en todas as viaxes que facíamos, a xente importante da canción galega en aquel momento e do, do dos musicales. A xera que fixemos por Venezuela foi en compañía do grupo Milladoiro. E, Tamén eh con este grupo tivemos a oportunidade, gracias sempre ao mentor eh, Ramón Raña, de organizar un concurso para nenos eh para música infantil, porque na época da que estamos falando, en galego non había cancións infantis, somente un ou dous discos perdidos de algún autor. E entón víamos que había necesidade de crear música infantil para volver a recuperar o galego e para que os nenos pudesen cantar en galego. Organizouse un festival que se chamaba Cantareliña, e que tiña eh, en cada provincia unha semifinal en donde se presentaban grupos e despós a final celebrábase sempre aquí en San Sadurniño nos Xardins do Pazo. De aí saliron moitísimas cancións moi bonitas que hoxe figuran nos libros de texto dos colexios. E, e foi tamén eh, unha, para min unha cousa moi importante que, que aportou Saraivas á cultura deste país. thank mm -hmm. you